5 días. Foi máis ou menos iso que separou un dos momentos máis audaciosos da historia humana do inicio do esquecimento. En menos de unha década, os Estados Unidos levaron seres humanos até a Lúa, plantaron bandeiras, recolleron roxas, transmitiron imaxes para centenas de millóns de persoas e convenceron o planeta inteiro de que o imposível podía ser transformado en rutina. E depois, durante cerca de 50 anos, quase nada. Si a Lúa era o próximo destino inevitável da civilización, por que razón a especie que atravesou quase 400.000 kilómetros de vacío desistiu tan depresa? A resposta é desconfortável, porque obríganos a admitir que moitas veces a exploración non avanza guiada pela curiosidade, mas pela competición, pelo medo e pelo cálculo político. Faça un pequeno experimento mental. Imagine dúas portas lado a lado. Atrás da primeira está un laboratorio ideal, movido apenas por ciencia, onde cada descoberta abre camiño para a seguinte e onde unha viaxe á Lúa sería apenas o comezo de unha presenza humana permanente fora da Terra. Atrás da segunda está unha sala de guerra sen armas visíveis, onde cada lanzamento é unha mensaxe xeopolítica, cada astronauta é tamén un símbolo, e cada paso no regolito é medido non pelo que revela sobre o universo, mas pelo impacto que causa no adversario. Agora pregunte a si mesmo cual desas dúas portas recebeu máis financiamento, máis urxencia e máis tolerancia ao risco nos anos 60. Cando ollamos con honestidade para os documentos, para os discursos e para os orzamentos, a resposta tórnase clara. A Lúa foi conquistada, sobre todo porque era o palco perfeito para vencer unha corrida. É aquí que a nosa intuición falla pela primeira vez. Crecemos coa imaxe de que as misións Apolo foran o inicio natural de un futuro lunar, como se depois do primeiro pouso viesen bases, cidades, observatorios e fábricas de combustível, quase por consecuencia lóxica. Mas a historia real non se move por lóxica pura. Móvese por alianzas fráxeis, eleiçóns, humores públicos, défices orzamentais, disputas entre ramos militares, prioridades industriais e a necesidade de probar superioridade nun momento moito específico da Guerra Fría. A Lúa parecía o destino do futuro, mas na práctica era un obxectivo de prazo limitado. Cando ese obxectivo foi alcanzado, moita xente en Washington comezou a ollar para o custo colosal da operación e a facer unha pregunta brutal. E agora, para que continuar? Para entender por que abandonamos a Lúa durante tanto tempo, temos de regresar a un cenario en que a Lúa non era aínda un mundo científico, mas un trofeo estratéxico. En outubro de 1957, a Unión Soviética lanzou o Sputnik. Era apenas unha esfera metálica relativamente simples, mas o efeito psicolóxico foi devastador. Se Moscovo conseguía colocar un obxeto en órbita, entón Moscovo tamén podía, en principio, lanzar armas a enormes distancias. O seu deixou de ser un teto romántico, tornouse un campo de disputa tecnolóxica. Nos Estados Unidos, o xoque foi profundo. Non se trataba apenas de orgullo ferido. Tratábase da sensación de que o rival podía dominar os seus, os míseis, as telecomunicacións e a narrativa do futuro. Poucos anos depois, en abril de 1961, Yuri Gagarin orbitou a Terra e reforzou a impresión de que os soviéticos estaban na frente. Nese mesmo mes, a tentativa norteamericana da invasión da Baía dos Porcos terminou en fracaso. Foi neste clima de humillación estratégica que John Fitzgerald Kennedy procurou unha meta tan difícil, tan visível e tan decisiva que pudese reorganizar o xogo. En maio de 1961, Kennedy apresentou ao Congreso unha proposta que hoxe é repetida como proba de un impulso quase poético da humanidade. Levar un homen á Lúa e traselo en seguranza antes do fin da década. Mas por trás da frase célebre non estaba apenas o soño, estaba a aritmética do poder. A Casa Branca precisaba de unha arena en que os Estados Unidos aínda pudesen ultrapasar a Unión Soviética de forma clara, incontestável e transmitida para o mundo inteiro. Aquí está o facto simples que moitas veces fica escondido atrás da mitoloxía. A Lúa non foi escollida porque fose o paso máis racional para construir unha presenza espacial sustentável. Foi escollida porque era o paso máis espectacular para gañar prestixio nun confronto ideolóxico global. Marte era demasiado distante. Estacións espaciais permanentes eran menos dramáticas e daban marxen a ambigüidades. A Lúa, pelo contrario, ofrecía un teste absoluto.
Quen se dase primeiro non estaría apenas a avanzar na ciencia. Estaría a declarar, perante o planeta, unha superioridade tecnolóxica, industrial, organizacional e simbólica. A National Aeronautics and Space Administration, criada en 1958, tornouse o rosto civil desa ambición. Mas sería inxenuo imaginar que o proxecto lunar existía isolado do complexo militar e estratéxico norteamericano. Os foguetois naceron de programas de míseis. Os sistemas de navegación, computación e rastreio estaban ligados á lóxica da defesa. Wernher von Braun, figura central no desenvolvimento do Saturno V, personificaba esa mistura desconfortável entre o soño espacial e a heranza militar. O camiño até a Lúa pasaba por fábricas, laboratorios, centros de teste e contratos que non eran apenas científicos. Eran tamén instrumentos de poder nacional. É importante insistir nisto porque o mito máis resistente sobre a Lúa é o mito da inevitabilidade. Ollando para atrás, parece que o pouso en jullo de 1969 era o resultado natural da curiosidade humana. Non era. Foi o resultado de unha mobilización extraordinaria de recursos nun contexto histórico irrepetível. No auge do programa Apollo, a National Aeronautics and Space Administration consumiu unha fatía do orzamento federal que hoxe parece quase inacreditável. En meados dos anos 60, a axencia recebeu unha proporción de recursos moito superior a que tería en cualquier momento posterior. Había diñeiro, urxencia e unha xustificación política comprensível para o contribuinte. Non perder para os soviéticos. Cuando Neil Armstrong e Buzz Aldrin pousaron no mar da tranquilidade, o obxectivo simbólico principal estaba esencialmente cumprido. Sin, había máis misións planeadas. Sin, había experiencias científicas valiosas, recolla de amostras, instalación de instrumentos e aperfeiçoamento das técnicas de exploración. Mas a guerra psicolóxica da corrida espacial sofrera ali un golpe decisivo. A imaxe en que correu o mundo non foi a de un xeólogo a iniciar un programa de décadas. Foi a de unha nación a vencer outra na vitrine máis grandiosa do século XX. E ese é o ponto en que a narrativa popular e a realidade política comezan a separarse. Porque vencer a corrida e construir unha presenza duradoura son proxectos completamente diferentes. Gañar unha corrida exixe un pico de esforzo concentrado durante un período limitado. Construir permanencia exixe compromiso de longo prazo, infraestruturas repetíveis, custos decrecentes, obxectivos claros para as misións seguintes e, acima de tudo, unha razón estável para continuar a gastar somas enormes cando a emoción inicial desaparece. O programa Apollo tiña o primeiro conxunto de condicións. Nunca teve plenamente o segundo. O público, que no inicio vía o programa lunar como unha demonstración de grandeza nacional, comezou a mudar. A novidade perde forza depresa cando se torna repetizondo. A Apolo 11 foi un acontecimento planetario. A Apolo 12 xa recebeu menos fascinio. Misión após misión, o feito extraordinario corría o risco de parecer familiar para quen asistía a partir do sofá. É unha lei dura da atención humana. O primeiro paso na Lúa é inesquecível. O terceiro, o cuarto e o quinto xa competen con as noticias do día, con a inflación, con a guerra e con as divisións internas de un país cansado. Ao mesmo tempo, os Estados Unidos atravesaban tensóns crescentes. A guerra do Vietnam drenaba recursos financeiros, enerxía política e legitimidade moral. As cidades enfrentaban conflitos raciais, protestos, asasinios políticos e unha sensación de crise interna. Lyndon Baines Johnson, que inicialmente apoiara fortemente o esforzo espacial, teve de xerir prioridades cada vez máis incompatíveis. En tal escenario, convencer o Congreso e a populación de que era sensato continuar a enviar homens para a Lúa tornábase cada vez máis difícil. Non porque a Lúa tivese perdido valor científico, mas porque ese valor nunca fora o motor central capaz de sustentar sociño a operación. Moita xente prefere unha explicación técnica simples. Dízse que fomos á Lúa, aprendemos o que había para aprender e depois seguimos para outros proxectos. Iso é apenas parcialmente verdadeiro. Do ponto de vista científico, a Lúa estaba lonxe de ser un capítulo encerrado. As misións Apolo devolveron centenas de kilogramas de amostras, instalaron sismómetros, reflectores a láser e experiencias que transformaron a xeoloxía planetaria. Aprendemos sobre a idade das superficies lunares, sobre o bombardeamento do sistema solar primitivo e sobre a hipótese do grande impacto para a formación da Lúa,
desenvolvida máis tarde con contribucións importantes de cientistas como William Hartmann e Donald Davis en 1975. Mas ciencia valiosa non é o mesmo que forza política suficiente para manter un programa carísimo. Há unha diferenza fundamental entre explorar e permanecer. Explorar pode ser episódico, permanecer exige logística, e a logística lunar era brutal. Cada misión Apolo dependía de unha cadella industrial xigantesca, de millares de empresas, de centenas de millares de traballadores e de un foguetón monumental consumido a cada lanzamento. O Saturno V era unha maravilla de enxeñaría, mas tamén era un monumento a non reutilización. Cada viaxe exixía fabricar, testar e descartar hardware de altísimo custo. Non existía na época unha arquitectura económica capaz de transformar pousos lunares en algo frecuente e financeiramente aceitável. Ese é o segundo rasgao na nosa intuición. Tendemos a pensar que depois de probar unha capacidade unha vez, repetila se torna fácil. Mas no espazo, demonstrar non significa automatizar. O primeiro pouso non abriu unha estrada, abriu un clarao momentáneo no escuro. Para transformar ese clarao nunha rota constante, sería necesario desenvolver sistemas diferentes, máis baratos, máis flexíveis e deseñados desde o inicio para uso repetido. O programa Apolo non foi concebido para iso. Foi deseñado para cumprir un prazo político antes de unha data simbólica. A arquitectura escollida con o encontro en órbita lunar foi xenial para vencer a meta da década. John Houbolt teve un papel crucial ao defender esa estrategia contra resistencias internas. Sen ela, talvez os Estados Unidos nen chegasen á Lúa a tempo. Mas genialidade estratégica para gañar unha corrida non é o mesmo que robustez económica para sustentar unha era. As cápsulas eran pequenas, o módulo lunar era frágil e especializado. O sistema inteiro funcionaba como unha soluzao de alto desempeño para unha misión extremamente específica. Era brillante, tamén era limitado. Richard Nixon percebeu isto con frieza. Ao asumir a presidencia, encontrou un programa lunar que ofrecía pouco retorno político adicional en comparación co custo. Nixon non tiña a ligación emocional de Kennedy coa corrida espacial, nen precisaba da Lúa para probar determinación estratégica da mesma forma. Para ele a pergunta non era histórica, era pragmática. Si o rival ya fora ultrapasado no palco principal, por que continuar a pagar a conta de un espectáculo cuxa sorpresa diminuía a cada nova presentación? As respostas dentro da propia comunidade espacial non eran unificadas. Había que indefendese bases lunares, que indefendese unha ida a Marte, que impreferise estacións espaciais en órbita terrestre e que apostase en sistemas de transporte máis frecuentes. A ausencia de un obxectivo seguinte, claro, pesou enormemente. Gañar a corrida era un eslogan comprehensível. Construir unha presenza lunar sustentável exixía explicar en detalles o que se faría lá, por cuánto tempo, para qué, e con que beneficios concretos. E esa explicación nunca se transformou nunha prioridade nacional estável. En 1970, a Apolo 13 quase terminou en catástrofe. A misión non pousou na Lúa, mas o accidente mostrou ao público algo que os enxeñeiros sempre souberan. O suceso lunar estaba lonxe de ser rotineiro. Era un esforzo no limite, vulnerável a fallas que no vacío espacial se transformaban rapidamente en crises de sobrevivencia. A recuperación extraordinaria da tripulación foi un triunfo de enxeño humano, mas tamén reforzou unha verdade políticamente incómoda. Continuar a ir á Lúa implicaba continuar a aceitar riscos enormes para gaños que ya non parecían decisivos á maioría da populación. Pouco depois, as tesouras orzamentais comezaron a falar máis alto do que os soños. As misións Apolo 18, 19 e 20 foron canceladas. A produción adicional do Saturno V deixou de facer sentido político. O hardware existente foi redireccionado en parte para o Skylab, a estación espacial norteamericana lanzada en 1973. Era unha mudanza reveladora. O país deslocaba o foco do sexto épico e distante para unha presenza máis próxima, máis controlável e, pelo menos en principio, máis útil para a construción de capacidade orbital. Observe como a pergunta muda de forma quase invisível. Durante a corrida lunar, a questão era se podíamos chegar primeiro. Depois da vitoria, a questão pasou a ser o que justificaría voltar outra vez e outra vez. A primeira pregunta moviliza emocións simples. A segunda
exige unha estrategia complexa. E unha democracia, sobre todo en tempos de conflito e presión económica, raramente sustenta por moito tempo un programa tan caro apenas con base en prestixio pasado. Há aínda outro elemento pouco dito, mas decisivo. A Lúa non ofrecía un retorno económico inmediato que pudese entusiasmar gobernos e empresas da época. Non había un modelo de negocio claro. Non había turismo espacial real, nen mineración practicável con a tecnoloxía disponível, nen cadeas de abastecimentos islunares, nen robótica suficientemente avanzada para reducir drásticamente os custos humanos e operacionais. A Lúa era valiosa como símbolo e como laboratorio científico. Mas símbolos esgótanse, e a ciencia, por si só, nen sempre vence disputas orzamentais contra guerras, crises sociais, saúde, enerxía e inflación. Iso non significa que a ciencia fose unha fachada vacía. Lonxe diso. Geólogos como Harrison Schmitt, que camiñou na Lúa na Apolo 17 en decembro de 1972, mostraron que había un enorme campo de coñecimento aínda por abrir. Schmitt era cientista de formación, e a súa presenza simbolizaba unha posíbel transición do programa lunar do heroísmo nacional para a investigación sistemática. Mas esa transición chegou tarde. Cando o primeiro xeólogo realmente treinado pisou a Lúa, a lóxica política que financiara o camiño até alí xa estaba a desaparecer. E entón chegamos ao momento máis importante e máis esquecido desta historia. A Apolo 17, a última misión lunar tripulada do século XX, non foi encerrada porque a Lúa deixou de importar. Foi encerrada porque a razón principal que justificaba o custo deixou de dominar a imaxinación política. A meta fora atinxida. O rival xa non definía a axenda da mesma maneira. O orzamento apertaba. A opinión pública dispersábase. A tecnoloxía aínda era cara e descartável. E a ciencia, a pesar de profunda, non conseguía sociña sustentar a máquina inteira. Se comprimirmos toda esta historia en unha frase cruel, ela soaría asín. Non abandonamos a Lúa depois de a compreender, abandonámola depois de vencer. O abandono non foi o fin natural de unha exploración completa, foi a consecuencia de unha misión que nascera con un motivo máis estreito do que gostamos de admitir. Non fomos a Lúa para comezar un capítulo sen fin, fomos en grande medida para encerrar un duelo. É desconfortável recoñecer iso, porque a versión romántica parece máis nobre. Nela, a humanidade érguese acima dos conflitos terrestres e avanza unida rumo ao descoñecido. A versión histórica é máis áspera. Móstranos que os maiores saltos tecnolóxicos poden nacer de motivacións competitivas, de medo estratégico e de rivalidades profundamente humanas. E mostra tamén outra coisa, talvez aínda máis perturbadora. Cando esas motivacións desaparecen, mesmo os maiores triunfos podem ser colocados em pausa durante décadas. Mas a política e o dinheiro não contam a história inteira, porque mesmo que a corrida tivesse terminado, ainda restava um problema material gigantesco. Ir à Lua era possível. Transformar isso em rotina era outra ordem de dificuldade. Cada quilograma enviado para lá custava uma fortuna. Cada sistema precisava de redundância extrema. Cada erro podia ser fatal. E os próprios sucessos da Apollo escondiam por trás das imagens icónicas a fragilidade operacional de uma arquitetura construída para alcançar a meta mais rapidamente, não para durar indefinidamente. É aqui que a pergunta se torna mais incisiva. Se a Lua foi abandonada porque servia sobretudo a uma vitória política, por que motivo a tecnologia espacial posterior não retomou imediatamente esse caminho de forma mais barata e sustentável? Por que razão, mesmo depois de décadas de avanços en computación, materiais, electrónica e automación, a presenza humana lunar continuou ausente por tanto tempo? A resposta comeza nos limites técnicos reais da era Apolo, pasa por escollas estratégicas posteriores e obríganos a ollar para unha ilusión moderna moito persistente. A idea de que, unha vez demonstrado un feito, o progreso segue sempre en liña reta. A ilusión da liña reta comeza a desfacerse cando comparamos, con calma, dois modelos de exploración que competían dentro da mesma potencia espacial depois da Apolo. O primeiro modelo era o da expedición de demonstración, concentrada, cara, políticamente explosiva e deseñada para vencer un obxectivo único en prazo curto. O segundo modelo era o da infraestrutura orbital gradual, con misións máis frecuentes, máis próximas da Terra e con promesa de aprendizaxe acumulativa ao longo de décadas. A pregunta non era apenas técnica,
era tamén administrativa. Investir en poucas misións lunares de altísimo custo ou construir un sistema de acceso repetido ao espazo próximo, aínda que menos heroico. E foi esta bifurcación que moldou o silencio lunar durante quase medio século. No papel, o modelo expedicionario tiña unha virtude inegável. Ele producía resultados visíveis en pouco tempo, criaba símbolos nacionais inmediatos e conseguía mobilizar parlamento, industria e opinión pública en torno de unha meta simples. A súa linguaxe era clara para cualquier cidadán: chegar, pousar, voltar e probar capacidade perante o mundo. Foi exactamente por iso que ele funcionou tan ben sob presión geopolítica. Mas esa mesma clareza escondía unha fragilidade estrutural, porque o modelo dependía de exceción permanente e non de normalidade operacional. O modelo de infraestrutura orbital, por outro lado, prometía algo menos cinematográfico e máis duradouro. En vez de un salto singular, ele oferecía rotina. Voar máis veces, experimentar materiais en microgravidade, reparar satélites, treinar equipas, reducir incertezas de longo prazo. A aposta era transformar o espazo próximo en ambiente de traballo, e non apenas en palco de feitos históricos. Para moitos decisores, iso parecía máis racional do que repetir viaxes lunares con arquitectura descartável. A consecuencia foi un desvío gradual de recursos, de talento e de prioridade política para sistemas que orbitaban a Terra, non para sistemas que regresaban ao solo lunar. É aquí que moita xente imagina unha escolla simples entre soño e pragmatismo, mas a realidade era máis áspera. Cada unidade monetaria aplicada nunha liña retiraba fólego da outra, e os programas espaciais nunca foron financiados en vacío social. Había crises enerxéticas, inflación, competición industrial, presóns militares e unha sociedade cansada de megaproxectos sen retorno inmediato na vida cotidiana. Nese ambiente, defender nova campaña lunar exixía algo que non existía naquele momento. Un obxectivo nacional tan claro cuanto o da corrida orixinal. Sen ese obxectivo, a Lúa tornouse estratégicamente desexável, mas orzamentalmente vulnerável. O resultado apareceu nas decisións de deseño dos vehículos. En vez de un sistema optimizado para viaxes cislunares repetidas, gañou forza a idea de un vehículo parcialmente reutilizável para acceso á órbita terrestre. A promesa era sedutora: reducir custo por misión, aumentar cadencia de voos e criar unha ponte entre laboratorio e industria. Só que promesas de custo no papel e custo real de operación raramente coinciden na primeira xeración de unha tecnoloxía. O que surxiu foi un sistema extraordinario en capacidade, mas máis complexo e máis caro de manter do que os argumentos iniciais suxerían. Nese punto, a comparación entre os modelos fica aínda máis nítida. O modelo expedicionario aceitaba custo alto por misión porque perseguía impacto político máximo por evento. O modelo de infraestrutura aceitaba desenvolvimento longo e difícil porque perseguía aprendizaxe en técnica acumulada, mesmo con gaños públicos menos inmediatos. Un brillaba na televisión global, o outro exixía paciencia institucional e financiamento persistente. O primeiro foi construído para gañar unha corrida, o segundo para sustentar presenza no tempo. E como a política recompensa máis facilmente o visível de curto prazo do que a maturación de longo prazo, os dois modelos pasaron a alternar hexemonía sen converxir nunha estrategia lunar estável. Agora entra o ceticismo lexítimo, que precisa de resposta rigorosa e non de romantismo. Alguén pode dicer que, se voltarmos sempre á mesma explicación política, tal vez o verdadeiro problema sexa outro. Tal vez nunca teñamos tido tecnoloxía suficiente para tornar a Lúa viável, e todo o resto sella narrativa de conveniencia. É unha dúbida xusta, porque unha expedición de suceso non equivale á cadeia logística sustentável. Mas os dados técnicos mostran un cuadro máis preciso. Había capacidade para ir, non había arquitectura económica e industrial para ficar con regularidade. Non era imposibilidade física absoluta, era inadecuación sistémica entre tecnoloxía disponível, custo recorrente e prioridade nacional. Reparen o que iso significa en termos prácticos. Para sustentar presenza lunar continua, sería preciso transporte con maior reutilización real, propulsión con mellor relación entre desempeño e custo, comunicacións robustas, enerxía confiável no ambiente lunar e cadeia de suprimentos que non dependese de solucións artesanais a cada misión. Nada diso era imposível en principio, mas quase tudo estaba inmaturo en escala operacional durante décadas. Cuando a prioridade política caíu,
Os componentes desa arquitectura deixaron de avanzar de forma coordenada. E tecnoloxías isoladas, sen programa integrado de longo prazo, non producen permanencia alén da órbita terrestre. Há tamén un erro de percepción, alimentado por comparación con a electrónica de consumo. Como computadores ficaron menores e máis poderosos ao longo do tempo, parece intuitivo supor que misións lunares deberían ter ficado automáticamente baratas e frecuentes no mesmo ritmo. Só que voos tripulados de espazo profundo combinan requisitos que non obedecen a mesma curva de miniaturización simples: seguranza humana extrema, redundancia pesada, testes longos e certificación conservadora. Cuando vidas están en xogo, cada gaño incremental custa tempo, diñeiro e validación exhaustiva. O progreso aconteceu, mas non na velocidade que o imaginario popular aprendeu a esperar. Existe unha simetría reveladora entre micro e macro que axuda a entender o impasse. Nunha célula, o metabolismo só se mantén vivo cando o fluxo de enerxía, reciclaxen de materia e mecanismos de reparo funciona en conxunto. Se un elo falla, o sistema entra en colapso, mesmo que os restantes estexan íntegros. Nunha arquitectura lunar permanente, a lóxica é parecida en escala colosal. Lanzamento, tránsito, pouso, enerxía de superficie, manutención, retorno e reposición precisan operar como ciclo integrado e continuo. Un foguete brillante sen cadella logística é como un órgano saudável nun corpo sen circulación estável. A beleza do feito inicial impresiona, mas a vida do sistema depende da repetición coordenada. Cuando ollamos por ese prisma, vemos as forzas reais de cada modelo pos-Apolos en caricatura. Un modelo orbital entregou ciencia valiosa, maturación de operacións de longa duración, cooperación internacional e experiencia en permanencia humana fora da atmosfera por períodos extensos. Ele criou competencias que máis tarde se tornarían esenciais para cualquier retorno lunar serio. Un modelo expedicionario lunar, por súa vez, probou navegación, alunaxe en tripulada e retorno seguro en misións históricas de complexidade extrema. Ambos foron técnicamente grandiosos, mas servían obxectivos políticos e operacionais diferentes, e por iso non se substituían de modo automático. A limitación central esteve na transición mal resolvida entre vitoria simbólica e arquitectura sustentável. Faltou un plano de continuidade que traducise prestixio en infraestrutura, paso a paso, con compromisos atravesando gobernos e ciclos económicos. En vez diso, as decisóns oscilaron conforme urxencias do momento e cada oscilación reabría custos que un programa estável tería diluído ao longo do tempo. Non se perdeu apenas diñeiro, perdeuse tamén memoria industrial, cadencia de equipas e confianza de fornecedores en as sendas de décadas. Sen previsibilidade, até a enxeñaría máis brillante traballa aos solabancos. Tamén é importante recoñecer as limitacións internas do propio modelo orbital que venceu a disputa orzamental. Ele prometeu frecuencia alta e custo relativamente baixo, mas a complexidade de manutención, a preparación entre voos e os riscos operacionais impuseron barreiras severas. Iso non invalida os seus feitos, apenas mostra que a transición para a rutina espacial é máis difícil do que eslogans tecnolóxicos costuman admitir. A exploración tripulada continuou, porén en ritmo menor do que o idealizado. E a Lúa permaneceu fora de alcance político, non fora de alcance físico. Ao longo desas décadas, a ciencia lunar avanzou por vías robóticas e por análise continua das amostras xa recollidas. Iso manteve viva a relevancia da Lúa para entender a historia térmica dos planetas roxosos, o rexistro de impactos antigos e a cronoloxía do sistema solar interno. Mas en presenza humana regular, moitas preguntas de campo ficaron en espera, especialmente as que exixen mobilidade complexa, perfuración profunda e decisión científica en tempo real no terreno. A ausencia non foi estagnación total, foi asimetría de investimento. Estudamos a Lúa, mas non a habitamos operacionalmente. Se voltarmos ao esqueleto da comparación, a conclusión intermedia fica dura e clara. O modelo de corrida vence rápido e embellece rápido cando o adversario perde centralidade. O modelo de infraestrutura amadurece devagar e exixe disciplina política rara en democracias presionadas por crises sucesivas. A exploración lunar sustentável precisaría da síntese dos dois, ambición mobilizadora con enseñaría de repetición económica. Durante moito tempo tivemos un seño outro. Esa falla de síntese explica por que os avanzos en computación, materiais e automación
non xerara un retorno lunar inmediato. Avanzo tecnolóxico disperso non substitúe estrategia industrial integrada. Sen contratos estáveis de longo prazo, sen arquitectura modular planellada para reaproveitamento real e sen objetivo político consistente, cada melloría vira peza solta. E pezas soltas non constroen presenza humana continua en outro corpo celeste. O intervalo de quase medio século foi menos un vacío de capacidade bruta e máis un vacío de aliñamento sistémico. Há un último ponto decisivo nesta segunda etapa da historia. Cuando a narrativa pública dis «abandonamos porque ya sabíamos o suficiente», ela transforma unha escolla estrutural en inevitabilidade natural. Iso alivía responsabilidades, mas distorce a aprendizaxe histórica. A lición real é máis exixente. Grandes feitos non se perpetúan sociños e progresos en continuidade institucional pode recuar mesmo depois de vitorias espectaculares. Foi iso que aconteceu con a Lúa. A partir daqui, a análise precisa avanzar para o que comezou a mudar cuando novos actores, novos modelos de contrato e novas arquitecturas de transporte tentaron quebrar ese ciclo antigo. Porque o regreso lunar do século actual non nace de nostalxía, nace de unha tentativa de corrixir exactamente as fallas de deseño político, financeiro e técnico que interromperon a primeira era. E esa tentativa só pode ser compreendida cando ollamos de frente para a enxeñaría dos custos, para a lóxica dos riscos e para a disputa entre presenza simbólica e presenza sustentável. E é precisamente aquí que aparece unha extrañeza nos dados que, a primeira vista, parece contradizer toda a lóxica que viemos a construir. Se o problema do século pasado era a ausencia de aliñamento entre política, diñeiro e enxeñaría, entón sería de esperar que no momento en que surxisen computadores máis potentes, materiais máis leves, sensores máis fiáveis, simulación digital avanzada, robótica máis competente e empresas privadas dispostas a competir por contratos, a Lúa regresase rapidamente ao centro das operações humanas. Era iso que a intuición prometía. Menor electrónica, maior automación, mellor software, máis experiencia orbital, novas cadeas industriais. Tudo iso debería ter comprimido o obstáculo. Debería ter transformado o que antes era un feito excepcional nunha actividade pelo menos periódicamente repetível. Mas non foi iso que aconteceu. En vez de un regreso rápido, vimos décadas de hesitación. En vez de unha presenza crescente, vimos anuncios, pausas, revisóns, cancelamentos parciais, recomesos con novos nomes e novos prazos. En vez de continuidade linear, vimos unha especie de pulsación irregular. Avanzo, trabao. Entusiasmo, revisao. Promesa, adiamento. E a pergunta tórnase máis aguda justamente porque a tecnoloxía realmente avanzou. Non estamos perante un caso en que nada mudou. Mudou quase tudo. Mudou a computación. Mudou a miniaturización. Mudou a modelación de sistemas. Mudou a navegación. Mudou a capacidade de observación robótica. Mudou o ecosistema industrial. E mesmo asín, a Lúa continuou distante. Esta é a extrañeza central. A barreira non caíu na mesma velocidade do noso progreso técnico en outras áreas. Pelo contrario, en algúns aspectos, o contraste ficou aínda máis visível. No bolso de unha persoa común, pasou a existir máis poder computacional do que en centros inteiros de procesamento de décadas anteriores. Satélites tornáronse máis sofisticados. Sondas alcanzaron planetas exteriores. Rovers circularon en Marte. Telescopios observaron un universo profundo con precisao asombrosa. E, no entanto, o simple xato de colocar novamente seres humanos na superficie lunar persistiu como un problema en aberto durante tempo demais para ser explicado por atraso tecnolóxico bruto. Para sentir a dimensão desta anomalía, vale comezar pelo que nos é familiar. Pense nunha cidade. Nunha cidade grande, a maioría das persoas non ve a infraestrutura total que sustenta a vida diaria. Ve a luz ascender, ve a agua segar, ve o autocarro pasar, ve o supermercado abastecido. Mas por trás dese xesto banal existe unha rede imensa de produción, distribuición, reserva, manutención, redundancia, reparo e coordenación. Cuando tudo funciona, o sistema parece simples. Cuando falla un elo, percebemos súbitamente a complexidade escondida. Agora alargue a escala. Troque a cidade por unha órbita baixa da Terra. Durante décadas, a humanidade construíu ali unha especie de bairro externo, aínda frágil mas real. Aprendeu a enviar carga, a manter tripulacións, a reciclar parcialmente recursos, a xerir permanencia prolongada,
a coordenar axencias diferentes e, máis tarde, empresas diferentes. Iso non significaba autonomía plena, mas significaba rotina relativa. A órbita baixa tornouse, de certo modo, un suburbio tecnolóxico. Exixente, caro, difícil, mas con tráfego previsível. Agora aumente máis unha vez a escala. Saia dese bairro e tente abastecer unha estación insolada no medio do océano, sen portos prontos, sen oficinas locais, sen resgate rápido, sen cadeia de pesas nas proximidades, sen atmosfera protectora, con noites longuísimas, poeira abrasiva e atrasos de comunicación pequenos, mas suficientes para complicar operazois delicadas. É iso que a Lúa realmente representa cando deixamos de ollar apenas para o pouso e comezamos a ollar para a manutención da presenza. O salto entre órbita terrestre e superficie lunar non é apenas unha diferenza de distancia, é unha mudanza de regime logístico. E é nese ponto que a extrañeza dos dados deixa de parecer un misterio absoluto e comeza a adquirir contornos máis duros. A tecnoloxía xeral avanzou, sin, mas a arquitectura completa, necesaria para unha presenza lunar regular, non avanzou ao mesmo ritmo, nen de forma coordenada. Había pezas cada vez mellores. Faltaba o organismo. Unha explicación posíbel é a máis visível: custo persistente. Non custo apenas de construir un vehículo, mas de manter un sistema inteiro operacional durante anos, con marxen de seguranza suficiente para misións tripuladas. En ambiente lunar, quase nada perdoa improviso. Enerxía precisa ser constante, comunicacións precisan ser robustas, sistemas de suporte de vida precisan ser estáveis. O pouso precisa ser preciso. O regreso precisa de xanela segura. A superficie precisa de equipamentos capaces de resistir a ciclos térmicos violentos e a infiltración de poeira fina en mecanismos, juntas, vedaçóns, instrumentos e traxes. Cuando somamos tudo iso, percebemos que a palabra voltar engana. Porque voltar suxere repetizón, e durante moito tempo, cada proposta de regreso parecía máis próxima de un novo programa monumental do que de unha continuación operacional do anterior. Outra explicación está na fronteira dos propios modelos de transporte. Durante décadas, moita xente asumiu que o simples amadurecimento da industria espacial conduciría naturalmente a lanzadores máis baratos, máis frecuentes e suficientemente flexíveis para sustentar a Lúa. Mas os sistemas espaciais tripulados viven nun limite extraño. Son obrigados a ser innovadores, mas son punidos sempre que innovan depresa demais. Precisan de evoluir, mas non poden fallar como falla un protótipo en sectores de menor risco humano. Ese facto cría unha tensión profunda entre a lógica da enxeñaría experimental e a lógica da certificación para voo tripulado. É aquí que encontramos a fronteira das leis operacionais do sector. Non leis da física no sentido máis puro, porque a física non prohibiu a ida á Lúa. A física permitiu. O que encontramos é a fronteira de aplicabilidade de un certo tipo de progreso. Durante moito tempo acreditouse que mellorías incrementais en computadores, materiais e controlo serían suficientes para reducir drásticamente o custo total de misións lunares humanas. Só que esa expectativa esbarrou nunha realidade máis áspera. Cuando se trata de sistemas integrados, a melloría de componentes non garante a transformación do todo. Un motor mellor non resolve sociño a arquitectura de reabastecimento. Un software mellor non substitúi redundancia física. Un material mellor non elimina anos de teste e cualificación. Unha cápsula máis moderna non cría automáticamente infraestrutura na superficie. Por outras palabras, o modelo implícito de progreso era demasiado simples para o problema real. Funcionaba ben en sectores onde a miniaturización e a produción en masa empurran custos para baixo con relativa rapidez. Mas na exploración tripulada para alén da órbita baixa, há zonas en que esa lógica deixa de escalar de forma limpa. A seguranza obriga a sobrepeso. A redundancia obriga a complexidade. A distancia obriga a autonomía local. E a baixa cadencia de voos impede as economías clásicas de escala que vemos en industrias maduras. Iso axuda a compreender por que o novo século non produciu inmediatamente un renacimento lunar, mesmo cando os discursos públicos voltaron a apontar nesa dirección. Houve planos ambiciosos, houve programas estruturados, houve mudanzas de estrategia, houve o surximento de un novo arranxo entre Estado e empresas privadas no cual o goberno deixaba de ser o construtor de tudo para se tornar en parte cliente, coordenador e certificador.
Ese rearranxo alterou profundamente a industria, e aínda asín, a Lúa permaneceu resistente. Unha terceira explicación emerxe justamente desa transformación institucional. Cuando gobernos pasaron a contratar máis servizos e menos solucións totalmente internas, surxiu unha promesa poderosa. Competición reduciría custo, aceleraría desenvolvimento e distribuiría risco. En parte iso aconteceu. Lanzamentos comerciais tornáronse máis frecuentes. A idea de reutilización gañou corpo real. O acceso ao espazo comezou a mudar de textura. Ya non parecía inevitável que cada misión fose un obxeto irrepetível. Mas há unha diferenza crucial entre baratear acceso á órbita e construir un ecosistema cislunar completo. A órbita baixa é un destino. A Lúa é unha cadella. Exixe lanzamento, tránsito, navegación, inserción, descida, operações de superficie, enerxía, abrigo, mobilidade, comunicações e retorno. Cuando un elo amadurece máis rápido do que os outros, o sistema inteiro continúa incompleto. E foi iso que durante anos aconteceu. Novas empresas probaron capacidade impresionante en certos segmentos, especialmente no lanzamento e máis tarde, na reutilización parcial. No entanto, a transformación de segmentos non significou maturidade instantánea do conxunto. É por iso que iniciativas recentes deben ser lidas con cuidado. Elas non son apenas un regreso emocional ao lugar onde estivemos. Son unha tentativa de redeseñar a propia arquitectura que fallou no pasado. En vez de depender de un único vehículo consumido a cada misión, a nova lóxica procura modularidade, múltiplos fornecedores, reabastecimento, integración gradual, carga robótica preparatoria e división de responsabilidades. En teoría, isto corrixe a fraqueza histórica da era Apolo. En teoría, converte o feito heroico nunha secuencia de capacidades reaproveitáveis. Mas teoría e operación aínda non son a mesma coisa. Repare como a estrañeza se aprofunda. A cada anuncio de regreso, o discurso parece máis sofisticado do que nas décadas anteriores. Fálase en sustentabilidade. Fálase en economía cislunar. Fálase en utilización de recursos locais, produción de combustível, gelo en rexións polares, habitatis duradouros, plataformas en órbita lunar, misións comerciais complementares, robótica de apoio e cadencia crescente. A linguaxe mudou claramente. Ela ya non describe apenas a ida, describe un ecosistema. E aínda asín, entre a linguaxe e a realidade, continúa a existir un intervalo considerável. Unha cuarta explicación posíbel é que o propio obxectivo lunar se tornou máis complexo do que antes. Na corrida original, a métrica de suceso era brutalmente simples: chegar primeiro, pousar, regresar. Hoxe, a métrica é máis ambiciosa e menos teatral. Non basta tocar a superficie. É preciso demonstrar que se pode construir permanencia progresiva, preparar ciencia de campo máis profunda, testar tecnoloxías para misións máis longas e, en moitos discursos, abrir camiño para Marte. Só que obxectivos máis abranxentes exixen moito máis integración. E cuanto máis integrado é o obxectivo, máis pontos de atraso aparecen. Pense no que isto significa na práctica. Se a Lúa pasa a ser tratada non como trofeo, mas como plataforma, entón cada subsistema deixa de ser accesorio e pasa a ser estruturado. Un módulo de pouso deixa de ser apenas vehículo de descida e tórnase parte de unha cadeia de abastecimento. Un fato espacial deixa de ser apenas protección puntual e tórnase ferramenta de traballo repetido. Un rover deixa de ser demonstración e tórnase extensão logística da tripulación. Unha misión robótica deixa de ser apenas ciencia isolada e pasa a ser recoñecimento para futuras operações humanas. O proxecto inteiro gaña profundidade, mas tamén gaña pontos de falla. É por iso que os programas lunares contemporáneos parecen, ao mesmo tempo, máis realistas e máis vulneráveis. Mais realistas porque recoñecen problemas que antes eran encubertos pelo heroísmo da corrida. Mais vulneráveis porque ao recoñeceren eses problemas, asumen un grau de complexidade moito maior. A Lúa deixou de ser só un destino de bandeira. Tornouse teste de maturidade sistémica. Há aínda unha explicación menos intuitiva, mas decisiva. A instabilidade temporal da política continúa maior do que a estabilidade temporal que a enxeñaría lunar exixe. Un sistema deses non precisa apenas de moito diñeiro, precisa de diñeiro persistente. Non precisa apenas de unha administración favorável, precisa de varias.
Non precisa apenas de entusiasmo público pasaxeiro. Precisa de paciencia social perante atrasos que en cualquier outro sector serían vistos como normais en proxectos de fronteira, mas que no espazo tripulado se transforman rapidamente en munición política. E aquí a historia volta a morder a propia cauda. A solución para o abandono antigo era construir continuidade. Mas continuidade é precisamente o recurso máis raro cando programas se estenden por moitos anos, atravesando eleições, crises, inflações, guerras, mudanzas de prioridades estratégicas e expectativas públicas moldadas por ciclos de atención cada vez máis curtos. A enxeñaría lunar pede décadas. A política contemporánea respira en intervalos moito menores. No entanto, sería simplista concluir que nada mudou. Mudou, e bastante. Misións robóticas recentes reacenderon o valor estratégico dos polos lunares. A detección de hielo en rexións permanentemente sombreadas alterou o cálculo sobre a habitabilidade operacional e produción local de recursos. A presenza de agua en forma accesível non resolve tudo, mas muda a pergunta. Ya non se trata apenas de levar tudo desde a terra. Pasa a existir a posibilidade de usar parte do ambiente como apoio material. Iso é inmenso. Non porque elimine o custo, mas porque altera a lógica de longo prazo. Tamén mudou a percepción xeopolítica. A Lúa voltou a ser lida non apenas como laboratorio científico, mas como territorio de posicionamento tecnolóxico, normativo e estratégico. Cuando máis de unha potencia imagina o espazo cislunar como zona relevante para comunicacións, navegación, demonstración industrial, exploración de recursos e prestixio, reaparece un dos motores que faltaba desde o fin da corrida orixinal. Competición con horizonte de longo prazo. Non necesariamente a mesma competición do século pasado, e non con a mesma teatralidade ideolóxica, mas competición suficiente para devolver consistencia política a proxectos antes vulneráveis. Isto suxere unha síntese provisoria das explicacións. O regreso tardou non porque a Lúa fose inútil, nen porque a tecnoloxía tivese parado, nen porque o interese científico tivese desaparecido. Tardou porque a combinación necesaria era rara. Faltou durante moito tempo unha xunción estável entre motivo político duradouro, modelo industrial adaptado, arquitectura técnica modular e promesa de valor estratégico futuro. Cuando un deses elementos aparecía, outro faltaba. Cuando dois se aliñaban, o terceiro permanecía inmaturo. A historia lunar do pos-Apolo é en grande parte a historia deses desaliñamentos. Mas mesmo reunindo esas explicacións, alguma coisa continúa irresolvida. E esa parte irresolvida é talvez a máis importante. Porque aínda non sabemos se o novo modelo realmente romperá o padrón antigo ou se apenas o reformulará con linguaxe diferente. Aínda non sabemos se reutilización en grande escala funcionará con a regularidade e o custo esperados no contexto lunar e non apenas orbital. Aínda non sabemos se os sistemas de pouso, superficie, enerxía e suporte de vida conversirán nun calendario compatível uns con os outros. Aínda non sabemos se a economía política da Lúa conseguirá sobreviver ao primeiro grande atraso, ao primeiro accidente grave ou á primeira crise internacional que redireccione verbas e atención. Aínda non sabemos, sobre todo, se aprendemos a distinguir demonstración de permanencia. Esta é a pergunta escondida sob todas as outras. A humanidade xa probou que consegue ir. O que está en teste agora é se consegue organizarse para ficar de modo progresivo, útil e financeiramente defensável. E esas son competencias diferentes. Há tamén incertezas máis materiais. O xelo polar existe en cuantidade e accesibilidade operacional suficientes para sustentar infraestruturas relevantes, ou o entusiasmo actual subestima a dificultade de extración en ambientes extremos. A poeira lunar poderá degradar equipamentos e traxes nunha escala máis severa do que os modelos antecipan? Os sistemas de enerxía para noites longas e regións de sombra conseguirán robustez real sen inflacionar masa e custo a níveis paralizantes? A integración entre plataformas orbitais, módulos de descida e operacións de superficie será suficientemente flexível para non transformar cada misión nun encadeamento frágil de dependencias absolutas? E há aínda a questão institucional. A nova combinación entre axencias públicas e empresas privadas parece promisora, mas tamén cría unha vulnerabilidade inédita. Cuando demasiadas pezas críticas dependen de calendarios empresariais, avaliacións de mercado, decisións de investimento e apostas tecnolóxicas concentradas en poucos actores, a resiliencia do programa pode tornarse menos política do que financeira.
Antes, o risco estaba excesivamente concentrado no Estado. Agora pode concentrarse en ecosistemas híbridos, cuxa estabilidade aínda non foi plenamente testada en empreendimentos cislunares de longa duración. Todo isto significa que a verdade menos confortável continúa viva. O hiato de quase medio século non foi un accidente extraño nunha marxa inevitável rumo á expansão humana. Foi o sintoma de algo máis profundo. A distancia entre a nosa capacidade de realizar un feito extraordinario e a nosa capacidade de sustentar ese feito como sistema. A primeira depende de concentración extrema de recursos e vontade. A segunda depende de deseño institucional, maturidade industrial, redundancia operacional e paciencia histórica. É moito máis difícil. Por iso a Lúa regresa agora cercada de unha tensão nova. Ya non pode ser apresentada honestamente como simples repetición gloriosa do pasado. Se voltar a receber seres humanos, iso será apenas o inicio da avaliación real. O teste verdadeiro comeza depois da fotografía, depois do pouso, depois do aplauso. Comeza cando o mundo tiver de decidir se aquilo foi de novo unha exhibición magnífica ou o primeiro paso de unha continuidade finalmente credível. E é precisamente nesa fronteira que a narrativa entra na súa zona máis delicada. Porque pela primeira vez desde o fin da era Apolo, a pergunta xa non é apenas por que fomos embora. A pergunta comeza a transformarse noutra, máis difícil e máis reveladora. O que tería de mudar en nós, nas nosas instituições e na nosa idea de progreso, para que a Lúa deixase de ser un lugar de visitas raras e se tornase parte estável do horizonte humano? É aquí que os dados comezan a ferir a nosa intuición de maneira máis profunda. Porque se formos honestos até o fin, a historia da Lúa non nos obriga apenas a rever un programa espacial. Obríganos a rever a forma como imaginamos o propio progreso. Gostamos de pensar que a civilización avanza en liña ascendente, que cada conquista técnica abre naturalmente a porta da próxima, que unha bandeira cravada nunha superficie estrangeira se transforma quase por inercia nunha estrada, depois nunha base, depois nunha cidade. Mas a realidade histórica é máis dura. Entre a capacidade de tocar un mundo e a capacidade de integralo na vida humana existe un abismo. Imagine a cena final que ficou gravada na memoria colectiva. Un fato branco coberto de poeira cincenta, o visor dourado, o silencio absoluto. Un ser humano a moverse nun horizonte morto, sobe un seu señar, diante de unha terra pequena e distante. Agora recúe de repente. Recuando, o astronauta tórnase unha peza minúscula, a peza tórnase un módulo frágil, o módulo tórnase parte de unha misión isolada. A misión tórnase un episodio de poucos días, e ese episodio, cando visto na escala da historia política, revélase non como o inicio garantido de unha era, mas como un pico estreito de enerxía, diñeiro, medo estratégico e concentración industrial que quase neñuma sociedade consegue sustentar por moito tempo. O que parecía unha porta aberta era, na verdade, unha brexa mantida á forza. É por iso que a Lúa nos desconcerta tanto. Non porque teña sido imposível alcanzala, mas porque foi posível alcanzala antes de sabermos como tornala habitual. Esta diferenza é tudo. Un feito pode estar dentro dos limites da física e aínda asín fora dos limites de un sistema político estável. Un feito pode ser tecnolóxicamente viável e económicamente impraticável. Pode ser nacionalmente glorioso e institucionalmente insustentável. Pode ser real sen ser repetível en ritmo normal. E nós, formados por décadas de expectativas tecnolóxicas, resistimos a aceitar iso. A unha especie de mito silencioso que atravesa toda esta historia. O mito de que o futuro, unha vez demonstrado, se materializa sociño. Se xa o vimos acontecer, pensamos, entón ele xa pertence ao mundo. Mas non pertence. Unha demonstración non é unha estrutura. Un protótipo non é unha rutina. Unha vitoria non é unha civilización. A Lúa foi o lugar onde esta confusão gañou a súa forma máis espectacular. Se comprimirmos a historia espacial moderna nun único ano imaginario, a corrida lunar ocuparía algúns días de febre quasi irrepetível. Nun primeiro instante, o medo xeopolítico acelera tudo. Logo depois, a mobilización industrial explode. Enseguida os testes, os fracasos, os incendios, os riscos e as improvisações producen un sistema capaz de alcanzar o obxectivo. Entón veño o pouso. O mundo prende a respiración. A meta é cumprida. E quase inmediatamente comeza o arrefecimento. O entusiasmo público fragmentase.
O orçamento encolle. As prioridades deslócanse. A arquitectura mostra o seu custo real. O feito entra no museo antes de entrar no cotidiano. Nesa escala comprimida, o máis espantoso non é termos ficado tanto tempo sen voltar. O máis espantoso é termos conseguido chegar lá tan cedo. E isto muda o sentido da pregunta. Tal vez o verdadeiro enigma nunca teña sido por que paramos. Tal vez o verdadeiro enigma sella por que esperamos que algo tan extraordinario debese ter continuado sen interrupción, como se a historia humana fose racional, linear e continuamente coordenada. Non é. Quase nunca foi. Grandes proxectos non sobreviven apenas porque facen sentido. Sobreviven cando facen sentido ao mesmo tempo para a ciencia, para a estrategia, para a industria, para o orzamento, para a narrativa pública e para o calendario político. Se unha desas camadas falla, toda a construción perde sustentación. Se varias fallan ao mesmo tempo, até o imposível recentemente conquistado volta a parecer lonxínquo. Aquí é preciso enfrentar un tipo de ceticismo que, ao contrario do ceticismo vacío, merece respeito. A quen ousa tudo isto e pense o seguinte: tal vez esta explicación sobre política, custos e sistemas sella apenas unha forma elegante de evitar a conclusión máis simples. Tal vez a verdade sexa que ir á lúa continúa mesmo hoxe, tan extremo, tan caro e tan arriscado, que a civilización moderna no fundo aínda non encontrou unha maneira robusta de o normalizar. E esa suspeita toca nun ponto real. A resposta seria non é negar a dificultade, é admitila de frente. Sin, ir á lúa continúa a ser difícil, nun grau que desafía a experiencia común. Continúa a exixir enerxía colosal, precisión extrema, sincronización de múltiplos sistemas, tolerancia baixísima ao erro e unha cadeia de decisións onde pequenas fallas poden amplificarse brutalmente. Continúa a non se comportar como a nosa imaginación, treinada por aplicacións, telas e velocidade digital, gosta de supor. A miniaturización dos circuitos non aboliu a tiranía da masa. O avanzo do software non anulou os riscos do vacuo. A melloría dos materiais non eliminou a necesidade de redundancia pesada. O espazo profundo non ficou domesticado só porque os nosos dispositivos ficaron máis elegantes. Mas recoñecer iso non conduza á conclusión de que a lúa era ou é unha fantasía. Conduza a algo máis incómodo. Conduza á conclusión de que o noso problema nunca foi apenas técnico. Foi civilizacional, no sentido operacional da palabra. Aínda sabemos concentrar recursos de forma heroica para un pico de realización. O que raramente sabemos facer é manter esa concentración sen a urxencia emocional de unha corrida, de un inimigo ou de unha ameaza percebida como existencial. Sabemos mobilizarnos para o momento, sabemos menos para a continuidade. E é precisamente aquí que os dados baten de frente con a nosa autoimaxen. Porque gostamos de pensar que somos unha especie guiada pelo coñecimento. No entanto, a secuencia histórica suxire que somos unha especie guiada por xanelas de aliñamento. Cuando esas xanelas se abren, tornámonos capaces de feitos que parecen transcender a época. Cuando se fexan, até conquistas reais entran en suspensión. A lúa non foi abandonada por falta de intelixencia humana. Foi deixada para atrás porque a intelixencia, sociña, non comanda orzamentos, non garante estabilidade institucional, non resolve competición entre prioridades nacionais e non produz por sí mesma unha arquitectura industrial duradoura. Por iso, a pregunta sobre a lúa tórnase unha pregunta sobre o tipo de progreso que realmente dominamos. Dominamos o progreso explosivo, concentrado e demonstrativo. Aínda estamos a aprender o progreso cumulativo, resiliente e interxeracional en ambientes extremos. E esta distinción é decisiva, porque o século pasado probou que podemos atravesar o vacío. O século presente está a tentar probar algo máis exixente, que podemos transformar travesía en sistema. Cuando se fala hoxe en retorno sustentável, a palabra crucial é menos retorno e máis sustentável. Esa palabra parece técnica, quase burocrática, mas nela está escondida toda a diferenza entre espectáculo e permanencia. Sustentável significa poder repetir sen reconstruir tudo do cero. Significa que un atraso non destroi a arquitectura inteira. Significa que unha peza falla non condena o programa. Significa que fornecedores, enxeñeiros, centros de teste, liñas de produción, formación de equipas e decisións políticas non viven de impulsos descontinuos.
Significa que a presenza humana deixa de depender exclusivamente de unha combustión histórica irrepetível. A dificultade é que esta transición exixe rever crenzas moito queridas. Unha delas é a crenza de que a ousadía basta. Non basta. A ousadía é excelente para atravesar a barreira inaugural. Depois diso, o que conta é disciplina de sistema. Outra é a crenza de que máis tecnoloxía resolve automáticamente a ausencia de estrategia. Non resolve. Tecnoloxía sen continuidade vira colección de capacidades dispersas. Outra aínda é a crenza de que o heroísmo pode substituir infraestrutura. Tamén non pode. Heróis facen historia, infraestruturas facen duración. En este punto que a Lúa deixa de ser apenas un lugar físico e pasa a funcionar como un espello brutal. Porque ela nos devolve unha imaxe un pouco lisonxeira da nosa relación con o tempo. Somos extraordinarios a producir máximos. Somos instáveis a sustentar medios elevados por décadas. Conseguimos atos de concentración quase imposíveis. Fallamos con frecuencia na manutención paciente do que xa conquistamos. E talvez nada mostre iso mellor do que o facto de termos enviado humanos a outro mundo antes de aprendermos a manter ese xesto políticamente normal. Há unha ironía profunda aquí. Durante moito tempo, a ausencia humana na Lúa foi interpretada como sinal de desinterese, desperdicio ou até estagnación. Mas ela pode ser lida de forma máis reveladora. Como proba de que a fasquía para transformar un feito en civilización é moito máis alta do que o imaginario moderno admite. A Lúa non expós a fraqueza da enxeñaría, expós a fragilidade da continuidade humana. E iso obríganos a rever até a palabra conquista. Dicemos que conquistamos a Lúa, mas a palabra tal vez teña sempre escondido unha simplificación perigosa. Conquistar, na linguaxe terrestre, suxere incorporación duradoura, capacidade de presenza, dominio loxístico, transformación do espazo conquistado en extensión de unha orden estável. Nada diso aconteceu. O que houve foi unha capacidade extraordinaria de visita, recolla, instalación puntual de instrumentos e regreso. Foi xigantesco, foi histórico, mas tal vez a palabra correta nunca teña sido conquista no sentido pleno. Tal vez teña sido alcance. E alcance, por máis admirável que sexa, non é a mesma coisa que integración. Se isto parecer unha redución inxusta do feito, vale insistir no contrario. Non diminúe a Apolo, na verdade torna aínda máis impresionante. Porque mostra que aqueles pousos fora un nao comezo confortável de algo inevitável, mas a manifestación precoce de unha potencia técnica quase improbável para o seu tempo. Eles aconteceron antes da reutilización madura, antes da automación robusta distribuída, antes dos ecosistemas privados espaciais, antes das capacidades digitais contemporáneas, antes de materiais e procesos que hoxe consideramos básicos. A pergunta non é apenas por que non continuamos. A pergunta é como foi posíbel concentrar tanto, tan depresa, para chegar lá naquele momento específico da historia. É aquí que o desconforto aumenta. Porque se a resposta for que fomos capaces diso sob presión competitiva extrema, entón a implicación é dura. Significa que os nosos saltos máis espectaculares poden depender menos da serenidade racional da civilización do que de contextos de urxencia, rivalidade e movilización excepcional. E se iso for verdade, entón o desafío do novo século non é apenas regresar á Lúa. É regresar sen precisar repetir o mesmo motor histórico que tornou o primeiro ciclo posíbel. Esa é a revisión máis seria que os dados exixen. Non basta construir foguetes maiores. É preciso construir razóns mellores para persistir. Non basta deseñar sistemas modulares. É preciso deseñar compromisos institucionais que sobrevivan a mudanza de humor político. Non basta falar de recursos lunares, hielo polar, economía cislunar ou preparación para Marte. É preciso demonstrar que esas expresóns poden traducirse en continuidade real e non apenas en retórica de lanzamento. O teste non é verbal, o teste é temporal. E o tempo, justamente o tempo, é a variável que máis nos humilla nesta historia. Porque a nosa mente lida mal con escalas longas. Medio século parece, a experiencia individual, un vacío quase intolerável. Mas na escala da construción de capacidades civilizacionais inéditas, pode ser ao mesmo tempo un atraso gigantesco e un instante curto.
Un atraso gigantesco porque interrompeu xerações, competencias, ritmos e confianza. Un instante curto porque estamos a falar do primeiro esforzo da historia humana para tentar operar entre mundos. A tensao entre estas dúas leituras torna a Lúa tan poderosa como símbolo. Ela representa tanto o exceso das nosas expectativas cuanto a lentidão real das nosas instituições. E talvez sexa ese o ponto máis importante a rever. Nós non somos unha especie que xa domina a expansión para alén da Terra e por distración a aviou. Somos unha especie en transición instável entre a fasaña e o sistema. O hiato lunar non foi unha pausa accidental nun proceso inevitável. Foi parte da aprendizaxe indolorosa do que significa transformar o extraordinario en repetível. Visto asín, o abandono deixa de ser apenas un erro do pasado. Tórnase un diagnóstico. Un diagnóstico de que grandeza sen continuidade produz memoria, mas non presenza. Un diagnóstico de que a ciencia pode indicar direxón sen ter forza suficiente para arrastar sociña a máquina do Estado. Un diagnóstico de que a política pode abrir a porta sen saber construir a casa. Un diagnóstico de que a técnica pode vencer unha corrida sen ter aínda criado unha economía do percurso. E, acima de tudo, un diagnóstico de que a nosa imaxinazón do futuro costuma confundir posibilidade con maturidade. Daí nasce a fronteira en que estamos agora, porque o que se xoga no regreso contemporáneo non é apenas unha nova destida á superficie. O que se xoga é a tentativa de responder na práctica a todas as fragilidades que o século pasado expós. Se o novo ciclo producir apenas máis un momento perfeito para arquivo, a lición histórica será severa. Teremos confirmado que continuamos excelentes a encenar máximos e maus a sustentar presenzas. Se pelo contrario, surxir unha secuencia coherente de misións, infraestruturas, aprendizaxen operacional e resistencia a crises, entón a Lúa deixará de ser apenas un monumento ao que ficemos unha vez, e pasará a ser un teste do que conseguimos manter. Mas é xustamente aquí que convén recuar un paso mental, porque tal vez o máis perturbador nesta historia non sexa o abandono en sí. Tal vez sexa a facilidade con que aceitamos unha narrativa simplificada sobre ele. Durante décadas, a versión confortável foi a de que fomos á Lúa, aprendemos o necesario, depois seguimos para outras prioridades. Esa formulación soaba madura, quase racional. No fundo era unha maneira elegante de esconder unha verdade máis áspera. Non deixamos a Lúa porque a misión estaba completa en sentido profundo. Deixámola porque o sistema que nos levou até lá non estaba preparado para viver depois da vitoria que o xustificara. E iso lanza unha luz moito particular sobre o presente, porque agora xa non estamos autorizados á mesma inocencia. Hoxe coñecemos a diferenza entre demonstración e permanencia. Coñecemos o preso político da descontinuidade. Coñecemos o risco de vender visión sen arquitectura. Coñecemos o abismo entre prometer cadencia e sustentala. Coñecemos o efeito corrosivo de programas longos cando atravesan ciclos de entusiasmo e desilusán. En outras palabras, perdemos o direito á inxenuidade histórica. Tal vez sexa ese o verdadeiro clímax desta historia. Non o primeiro paso sobre a poeira lunar, non o último motor desligado, non o intervalo de décadas en sí, mas a revelación de que a Lúa sempre esteve a medir algo máis fundo do que a nosa tecnoloxía. Ela mede a nosa capacidade de coordenar imaxinación, poder, paciencia e responsabilidade ao longo do tempo. Mede se conseguimos continuar depois do aplauso. Mede se somos capaces de facer do futuro máis do que un instante iluminado. Porque no fin, a pergunta xa quase deixou de ser espacial. O problema parece lunar, mas a fratura é humana. O vacío entre ir e ficar non se abre no espazo. Ábrese dentro da organización das sociedades que tentan atravesalo. E cuanto máis claramente vemos iso, menos a historia parece sobre un satélite distante e máis parece sobre os limites do propio proxecto moderno. É por iso que a Lúa continúa a exercer este fascinio extraño. Non apenas porque está alí, inmóvel e antiga, guardando as pegadas de unha especie inquieta, mas porque ela conserva unha pergunta que aínda non resolvemos. Se conseguimos tocar outro mundo antes de saber habitalo, o que máis iso di sobre nós? Dis que somos prematuros? Dis que somos visionarios? Dis que a nosa grandeza é inseparável da nosa descontinuidade? Dis que as nosas conquistas chegan antes da nosa maturidade para sustentalas? Tal vez todas esas hipóteses estexan, ao mesmo tempo, perigosamente próximas da verdade.
E entón a questão deixa de ser apenas o que terá de mudar nos foguetóns, nos orzamentos, nos contratos ou nas superficies de pouso. A questão comeza a apontar para algo máis fundo, aínda sen responder por completo. O que terá de mudar na forma como unha civilización xustifica o longo prazo. O que terá de mudar na relación entre presticio e responsabilidade. O que terá de mudar na maneira como definimos progreso para que un feito non sexa apenas celebrado, mas mantido. E, sobre todo, o que significa para unha especie perceber que o seu maior salto talvez teña revelado ao mesmo tempo o tamaño da súa potencia e o tamaño da súa incompletude. Talvez sexa precisamente aquí que a historia deixa de ser apenas sobre a Lúa e pasa a ser sobre tres maneiras de interpretar a nosa propia especie. A primeira estrategia filosófica é a máis dura. Ela diz que a presenza humana na Lúa foi, acima de tudo, un subproduto de competición entre potencias. Non un despertar puro da curiosidade, non un inicio natural de unha civilización multiplanetaria, mas a consecuencia de un confronto histórico específico. Nesta leitura, a Apolo non foi a expresión madura de un destino humano inevitável. Foi un pico de movilización producido por medo, prestigio e urgencia estratégica. A Lúa entrou no centro da imaxinación porque estaba no centro de un duelo. Se aceitarmos esa estrategia, entón o abandono deixa de parecer un accidente extraño. Pasa a parecer quase previsível. Cando o adversario deixa de justificar o custo, o sistema perde a súa enerxía principal. O obxectivo non era construir normalidade lunar, era vencer. E vitorias dese tipo teñen un problema estrutural. Elas producen clímax, non rutina. Producen imaxens que entran para a memoria colectiva, mas non necesariamente instituições capaces de repetir o feito durante xerações. Há algo de desconfortável nesta leitura, porque ela fere a nosa necesidade de nobreza retrospectiva. Gostamos de imaginar que os grandes saltos da humanidade nacen de motivacións elevadas e lineares, mas a historia tecnolóxica raramente é tan pura. Moitas veces, a ciencia avanza por xanelas abertas por rivalidades imperfeitas. Moitas veces, a curiosidade viaxa en vehículos financiados por razóns que non son no seu núcleo filosóficas. E tal vez a Lúa sexa o exemplo máis famoso desa verdade. A segunda estrategia filosófica é menos severa e máis estrutural. Ela diz que o problema central non foi a motivación inicial, mas a incapacidade de converter un feito extraordinario en sistema duradouro. Nesta leitura, a Apolo non fracasou moralmente. Ela simplesmente revelou unha transición que a humanidade aínda non sabía facer. Sabíamos concentrar recursos para un xesto extremo. Non sabíamos transformar ese xesto nunha infraestrutura estável. O hiato lunar sería, entón, menos un sinal de cinismo e máis un sinal de inmaturidade institucional. Esa interpretación é importante porque desloca o foco da intención para a arquitectura. Non pregunta apenas por que fomos, pregunta como se constrói continuidade depois de ir. E aí a resposta tórnase máis exixente. Non basta heroísmo, non basta enxeñaría brillante, non basta un discurso mobilizador. É preciso unha cadella inteira de condicións raras. Persistencia orzamental, previsibilidade industrial, redundancia logística, tolerancia pública a atrasos e unha idea de futuro que sobreviva a mudanzas de goberno. A Lúa non foi apenas difícil de alcanzar, foi difícil de sustentar, porque sustentación é unha competencia diferente de conquista momentánea. A terceira estrategia filosófica é tal vez a máis inquietante. Ela suxere que a Lúa funciona como teste de maturidade civilizacional, non no sentido moral simples, mas no sentido temporal. Unha civilización madura non é a que consegue apenas realizar un feito extremo unha vez, é a que consegue mantelo, refinalo, tornalo menos espectacular e máis normal. O verdadeiro sinal de dominio non é o instante heroico, é a banalización progresiva do imposível. E foi xustamente iso que non aconteceu con a Lúa. Se esta terceira estrategia estiver certa, entón o intervalo de quase medio século tórnase un diagnóstico profundo. Ele diz que a nosa especie alcanzou outro mundo antes de aprender a administrar políticamente as consecuencias dese alcance. En termos técnicos, fomos prodixiosos. En termos institucionais, fomos precoces. En termos narrativos, parecíamos prontos para o futuro. En termos sistémicos, aínda non estábamos. Agora compare estas tres estrategias. A primeira acentúa a política. A segunda acentúa a infraestrutura. A terceira acentúa a maturidade histórica. Neñuma sociña explica tudo.
mas xuntas compoen unha imaxen moito máis verdadeira do que a lenda confortável segundo a cual fomos á Lúa, aprendemos o que precisábamos e seguimos serenamente para prioridades máis sensatas. Non. O que aconteceu foi máis humano e máis complexo. Fomos empurrados por competizono, limitados por custos e desafiados por unha forma de continuidade para a cual aínda non tiñamos as instituciones adecuadas. E é precisamente por iso que a Lúa continúa tan poderosa como obxeto filosófico, porque ela destroi a ilusón de que progreso significa movimento continuo en liña reta. Mostra que unha civilización pode tocar o extraordinario sen saber aínda habitalo. Mostra que a posibilidade técnica non se converte automáticamente en estabilidade histórica. Mostra, sobre todo, que o futuro non é apenas unha questão de capacidade. É unha questão de permanencia. Há un paradoxo que os propios cientistas e enseñeiros coñecen ben e que tal vez mereza ser dito con toda a clareza. En laboratorio, unha demonstración ben sucedida proba que algo pode ser feito. Mas esa proba non garante que o proceso sexa economicamente repetível, políticamente defendável e operacionalmente robusto. Un protótipo pode funcionar magníficamente, e aínda asín non inaugurar unha era. A historia lunar parece ter sido exactamente iso en escala planetaria. Unha demonstración grandiosa, cuxa repetición exixía máis do que o sistema que a criou podía ofrecer naquele momento. Pense nun ensaio experimental en que un resultado extraordinario surxe sob condições altamente controladas, con recursos excepcionais, equipas enormes e tolerancia mínima a erro. O facto de o fenómeno ter ocorrido non significa que ele posa ser reproducido indefinidamente fora daquele ambiente preciso. A Apolo foi algo semellante, un suceso real, non un mito, mas un suceso obtido dentro de condições históricas moito específicas, difíceis de reproducir cando o contexto que as alimentaba comezou a desaparecer. É aquí que entramos no territorio máis honesto de todos, o que aínda non sabemos. Non sabemos se a nova era lunar conseguirá romper a lógica antiga ou apenas repetila con vocabulario máis moderno. Hoxe falamos de reutilización, de economía cislunar, de polos helados, de habitats, de parcería entre Estado e empresas, de preparación para Marte. Todo iso pode ser o inicio de unha transición real, mas tamén pode ser unha nova camada de ambizón colocada sobre fragilidades antigas. A diferenza entre esas dúas posibilidades só o tempo revelará. Non sabemos se a reutilización prometida será suficiente cando combinada coas exixencias específicas do ambiente lunar. Reutilizar para a órbita terrestre já é un desafío inmenso. Reutilizar con seguranza, ritmo e custo controlado para operacións cislunares, pousos de superficie, retorno, carga e suporte humano é un problema moito máis complexo. Pode ser que a enxeñaría actual estexa en fin a aproximarse desa solución. Pode ser tamén que aínda estexamos a subestimar o abismo entre demonstración e rutina. Non sabemos con certeza operacional se o xelo lunar poderá sustentar o tipo de infraestrutura que moitos planos presupoen. A presenza de agua en rexións polares alterou a imaxinación estratéxica da Lúa, e con razón. Mas existir non é o mesmo que ser accesível en escala útil. Extrair, procesar, armacenar e utilizar recursos en ambientes extremos é sempre máis difícil do que os mapas suxeren. Pode haber alí a semente de unha economía local. Pode haber tamén obstáculos materiais que só aparecerán cando tentarmos operar de forma continua. Non sabemos até que ponto a poeira lunar, a abrasón, a radiación, os ciclos térmicos extremos e as exixencias de manutención corroerán os proxectos máis optimistas. A historia da tecnoloxía está xeia de sistemas elegantes no papel que se revelaran moito menos dóceis en ambiente real. A Lúa, con a súa superficie áspera e as súas condições severas, non negocia con a retórica humana. Ela responde apenas á física. Non sabemos se a combinación entre axencias públicas e empresas privadas criará resiliencia ou nova fragilidade. Há razóns fortes para acreditar que o modelo híbrido pode reducir custos, acelerar innovación e distribuir risco. Mas há tamén motivos para cautela. Cuando programas dependen de cadeas empresariais complexas, de financiamento variável, de mercados aínda inmaturos e de apostas tecnolóxicas concentradas en poucos actores, surgen vulnerabilidades diferentes das do antigo modelo estatal. Tal vez estellamos a asistir a un nacimento de unha arquitectura máis adaptável. Tal vez estellamos a construir unha dependencia nova, sen aínda compreendela por inteiro.
Non sabemos, acima de tudo, se aprendemos a xustificar o longo prazo de maneira suficientemente estável. Esta é a parte máis profunda da incerteza. Foguetóns mellores axudan. Computación mellor axuda. Materiais mellores axudan. Contratos máis intelixentes axudan. Mas nada diso resolve a questão esencial se a sociedade que financia e legitima o proxecto continuar a pensar apenas en ciclos curtos. A Lúa exixe décadas. E décadas continúan a ser unha unidade de tempo difícil para sistemas políticos que respiran en ritmos moito menores. Tamén non sabemos o que acontecerá á narrativa pública cando vier o primeiro grande revés da nova era. Un accidente grave, un atraso prolongado, unha crise económica, un conflito internacional, unha mudanza brusca de prioridades. En eses momentos que se descobre se un programa era política de Estado ou apenas entusiasmo temporario. A verdadeira solidez de unha visão non aparece cando tudo corre ben. Aparece cando o custo da continuidade se torna emocionalmente e financeiramente pesado. E tal vez o máis fascinante sexa isto. Todas esas incertezas non enfraquecen a importancia da Lúa. Elas aumentan-na. Porque revelan que o regreso non será apenas unha repetición técnica. Será un experimento civilizacional. Un teste a nosa capacidade de aprender con a interrupción anterior. Un teste a nosa disciplina para construir o que antes non soubemos manter. Mas depois de atravesar toda esa escala, depois de ollar para imperios, orzamentos, arquitecturas de transporte, gelo polar, poeira, risco e tempo político, tal vez sexa necesario facer o movimento máis importante de todos. Voltar. Voltar da Lúa para a Terra. Voltar da escala histórica para a escala humana. Voltar do problema técnico para a experiencia íntima de quen escuta esta historia agora. Porque no fundo, a distancia entre ir e ficar non existe apenas nos programas espaciais. Ela atravesa a vida humana inteira. Tamén nós temos momentos de Apolo, instantes en que concentramos tudo, ultrapasamos un limite, facemos algo que parecía imposível. E tamén nós descobrimos, moitas veces tarde demais, que alcanzar non é o mesmo que sustentar. Que chegar non é o mesmo que permanecer, que o xesto brillante pode ser máis fácil do que a continuidade silenciosa que vén depois. A Lúa fala connosco por iso, non apenas por ser remota, bela e antiga, mas porque dramatiza nunha paisaxe sen ar unha verdade que coñecemos ben en terra firme. A manutención é menos gloriosa do que a conquista. A repetición paciente recebe menos aplauso do que o feito único. A historia recorda os primeiros pasos, mas a realidade é construída pelos pasos seguintes. E tal vez sexa esa a razón máis profunda pela cual o abandono lunar nos inquieta tanto. Ele parece distante, mas toca nunha fraqueza moito próxima. Agora lémbrese de como esta historia comezou, con a pregunta que parecía simples demais para ter unha resposta simples. Se fomos capaces de chegar á Lúa, por que deixamos de voltar durante tanto tempo? No inicio, a intuición común suxería quase unha traición á lóxica do progreso, como se unha porta tivese sido aberta e depois sen explicación esquecida. Mas o círculo féxase de outro modo. A porta foi aberta sin. O que non existía aínda era a casa do outro lado. Tal vez esta seja a verdade que quase ninguén gosta de dicer, porque ela é menos confortável do que a versión heroica e menos cínica do que a versión conspiratoria. Non abandonamos a Lúa porque ela fose irrelevante. Non a abandonamos porque a ciencia tivese terminado. Non a abandonamos porque fose imposível regresar. Abandonámola porque o sistema que nos levou até lá tiña sido deseñado para vencer un momento, non para sustentar un mundo. E iso dis tanto sobre a política do século pasado, cuanto sobre a anatomía máis profunda da modernidade. A Lúa, entón, deixa de ser apenas o lugar para onde fomos e voltamos. Pasa a ser o lugar onde vimos, tal vez pela primeira vez con nitidez brutal, a diferenza entre potencia e maturidade. Potencia para facer, maturidade para continuar. Potencia para surpreender, maturidade para normalizar. Potencia para tocar o imposível, maturidade para o transformar en parte estável da realidade humana. Se o novo século conseguir reducir esa distancia, entón o regreso lunar terá un significado maior do que cualquer bandeira ou fotografía. Significará que aprendemos alguma coisa sobre continuidade, sobre compromiso, sobre o tipo de paciencia que transforma un xesto histórico nun ambiente habitável. Mas se fallarmos outra vez, a lição tamén será poderosa.
significará que continuamos a ser unha especie brillante en arrancadas e frágil en duración. E tal vez sexa precisamente por iso que a pergunta final non pode ser apenas espacial. A verdadeira questão xa non é